boas, lobeiristas! Hoxe traio-vos un preguntas e respostas, porque prometímbolo é o c***o. A Lobeira Today. Din que antes dos 1000 seareiros non é bon facer preguntas e respostas porque ao mellor a toda a xente que che sigue non lle interesa saber de ti. A min súdamo o c***, porque como non me siguen máis que 400, eses 400 merecen saber quen son. Por iso, imos aló. Moitos preguntastedesme isto, que por que teño dito que non falaba tanto galego e toda a pescaísta. Ben, o caso é que a min crioume miña mai que é castelán falante. Teño pai, por suposto, pero meu pai traballaba moito. Meu pai é da zona de Bergantiños, miña mai é da zona de Santa María de Neda. E chegou a levar unhas lavazadas, cando nena, por falar en galego. Isto é algo que vos contará ela máis pronto que tarde. Todo depende de como evolucione a merda esta do Covid. E o caso é que, por iso, porque vivo nunha zona maiormente castelanfalante, como é Neda, que está moi pegadiño a Ferrol, e Ferrol é castelanfalante, máis que lle pese aos ferrolanos, pois toda a miña vida, ata os 40, falei maiormente en castelán, salvo cando ia a ver a miña avoa, a cabana de Bergantiños, que ali sí tentaba falar galego con todas as limitacións que iso supón. Si aínda meto trallazos hoxe o galego, imaginade hai 20 anos, cando ia a ver a miña avoa e falaba galego, pois ese día. Pois por iso é. Porque con 40 decidimos, Lucía Maseu, a miña muller Maseu, comezar a falar en galego entre nós e cos nosos. Aí queda iso. Outros preguntástesme cal é a miña motivación para divulgar o galego nas redes. Pois a miña motivación foi cambiando, pero a primeira motivación que tuven foi por unha morea de cousas, unha amiga que me dixo que ela tería claro en que idioma facer a canle, Antón Cortizas, que veu a presentar un libro e regaloume este lapiceiro, como vos ensinei hai tempo, o concurso youtubeiros, tivo moito que ver, para despois non levar nada, algunhas outras cousas máis. Pero o caso é que por todas esas cousas comecei a facer esta canle en galego. A miña idea era non falar de galego, senón falar en galego, cada vez mellorando un pouquiño. E unha das historias para mellorar ese galego foi o de facer os xogos do Instagram. Eses xogos de Instagram que parecen tan inocuos e tan oportunistas non son máis que unha serie de, comezaron sendo polo menos así, unha serie de dúbidas plasmadas en preguntas. Dúbidas que se me plantexaban a min e que eu vos plantexaba a vos. E que vos, pois de moi bon xeito, de moi bo agrado, aceptábades e xogábades comigo. Pois por iso comezou esta divulgación, chamémoslle, eu chamolle máis, como dixo Eira, a de Nubes baixo ti, ser motor da lingua. Falar en cantas máis situacións posible en galego. No meu caso, comida xa había, viaxe xa había, pero motoblog non había ningún. Entón ocorreuseme metelo aí, porque eu teño unha moto e mólame. Entón, por que non facer motoblog en galego? Iso do motoblog explícovolo neste vídeo de aquí. Lina! É que senón pérdeseme. Ben, esta pregunta de aquí, como xa entenderíades pola anterior, son neofalante. Neofalante dende hai 2 anos e pico. No Nadal de 2017 comezamos a falar en galego. E ata hoxe, 2 anos e medio, dependía máis ou menos, 2 anos e medio, 3. O reto de Instagram de un vídeo en galego o día comezou o 8 de febreiro de 2018. Fixo agora en febreiro 2 anos. Entón, sí, son neofalante. Para min é un orgullo poder dicir que hai 2 anos e medio, ou case 3, que comecei a falar galego. E comecei a melloralo, porque ao principio falaba fatal. Agora xa o falo un pouquiño mellor, pero aínda me queda moitísimo para falalo ben, como os paleofalantes, que son os que levan falando galego toda a vida. Outra! Dubido moito que unha labor que requira tantísimo tempo como require facer un vídeo diario, aínda que este sexa de 1 minuto, tamén pensando en darvos algo de maior calidade que o que pode sair
dunha tarde. Ese reto foi un reto para desenferruxar as miñas habilidades de edición, que eran bastante limitadas. Podo vos asegurar que agora sei moitísimo máis de edición do que sabía cando comecei, pero non voltaría a meterme nunha historia destas porque o tempo que consume a edición de vídeo son máis de 12, máis de 13 horas sentado diante dun ordenador editando eses vídeos para que ao final pues, non gusten ou non se valoren o suficiente ou o tema que trata non é do teu agrado ou non se compartan o que un querería e ese tempo estou yo quitando á familia. E á familia non lle gusta que lles quite tempo de estar comigo e de falar comigo. Non van voltar. Continuarán os vídeos os xoves? Home, claro. Outra pregunta. Que como fago para manter este bo humor e para manter as redes e ter sempre este bo ánimo? Crédeme que o que vedes non é o que é. Moitos dicides que a miña vida ten que ser, bueno, unha aventura diaria, que ten que ser super divertido estar comigo. Se estuverades 24 horas, 7 días a semana comigo, non pensaríades iso, crédeme. Agora ben, o que eu tento amosarvos é a miña cara máis amable e a miña cara máis alegre. Por qué? Porque de miserias está isto cheo. As miserias non removen tanto a xente como o humor. Entón, tento darlle o mellor humor posible a todo isto e facelo coa mellor das aptitudes, non? Tentando meterlle moi bo ritmo, igual que fixen co vídeo de Lina, vale? O ritmo, a min o ritmo dime moito, entón por iso intento falar canto máis rápido mellor e falar canto máis tempo mellor, porque coido que é o que se debe facer. Porque se me puxera a falar neste ritmo, acabaríades todos dándolle o seguinte vídeo, porque este ritmo non hai que aguante. Ou non, como dicía a miña prima aí atrás, este tono de que usáis todos os youtubers, pois sí, é un ton de voz, unha entonación, unha prosodia, como me dicía hai moito tempo o amigo Jasper, unha prosodia que me mola. Contarvos as cousas cunha entonación case radiofónica, pero non radiofónica porque eu non teño voz de radiofónico. É o que intento, transmitilo con mellor humor posible porque con humor a cousa entra mellor. Ala, pareado. Imos. Cabuxa. Outra. Que se estudio ou traballo no que pensaba hai 10 anos. Pois ben, contando que hai 10 anos, no 2010, non pensaba que ia estar onde estou agora, pero tampouco pensaba que iría 3 anos ao estranxeiro a traballar. Entón, hai 10 anos podíame imaginar que ao mellor, pues, estudando inglés e traballando o que traballei, podería estar onde estou. Sí. Hai 20? Non sei. Hai 10, eu, sí, podería asumir que, sí, que o camiño me levaba cara a isto, cara a estar destinado en Madrid, traballando no que estou traballando. E agora, a máis crucial de todas as preguntas. Envenena o veneno caducado máis que o veneno en data? Pois non sei, pero tampouco quero facer a proba. O certo é que coido que o veneno caducado ten que perder algunha propiedade. Pero se perde algunha propiedade, a perder pa jodernos, porque é porque está diseñado. Entón seguramente que se caduca, aparte de envenenarte, tamén te causa outras moitas cousas. Algúnha infección, seguramente, ou cousas así. Iso se non te mata antes, claro. Entón, iso é o que hai. Bueno, pois nada máis. Dende Windows douvos grazas a todos os que me mandastes preguntas. Agardo este vídeo vos gustase. Vémonos noutra e apertas!